Amigos e amigas, despois de Umbría, aquí estamos outro xoves máis. Hoxe, como vedes, pois cambiando un poquinho, que sempre facemos os vídeos, os directos, pois camiñando, un poquinho facendo senderismo. Hoxe toca facendo un poquinho de bici de montaña, de BTT, unha disciplina moi concurrida aquí na nosa comarca e por moitos peregrinos que nos visitan cada ano. A semana pasada estivemos nun sitio moi importante para o concello, na Ponteordeira, onde o río Salles facía de límite entre os concellos, había un cambio de comarca. Falamos da feira que había ali en Ponteordeira, das casetas de canteiría que había ali nunha finca privada. E hoxe pois estamos nun punto tamén moi importante, nunha encrucillada de camiños con moita historia. Estamos no Marco do Couto, entre as parroquias de Buxantes e de Umbría, e imos a explicar un pouquiño a historia deste lugar, con moita historia, como os dicía, e imos a explorar un pouco este territorio. Se vos fijades ben, o sitio por onde estou baixando é o camiño de Xacobeo hacia Fisterra, de acordo? Xa quedou atrás o Beiroa, quedou atrás a fábrica de Dumbría, Pedra Ancha, e estamos no camiño hacia Fisterra, do Couto, uns metros antes da Capilla das Neves. Vale, eu ahora mesmo vou deixar aquí a bici, o casco, e imos a explorar un pouquinho. Vale, como os dicía, vale, estamos ahora mismo, este é o cruceiro do Marco do Couto. Esta é a carretera que iría hacia baixo a Vilar de Buxantes, moi preto de Vilar de Buxantes, e cara a nosa dereita estamos moi preto de Figueiroa de Dumbría, de acordo? Estamos, como dicía, entre as de Buxantes e de Dumbría. E repito que aquí era unha importante encrucillada porque se cruzaban os peregrins que viñan facendo o camiño ata Fisterra, se cruzaban cos veciños de Buxantes que viñan por esta estrada cara á romería da Virxen da Barca. Por iso é unha crucillada histórica moi importante. Vamos ir xa cara ao cruceiro. Está formado por unha escaleira, pedestal e varal cilíndrico. Vedes depositadas aí, bueno, xa é tradición dos peregrinos depositar pedras, algún xa deposita cosas a maiores que bueno, non están tampouco moi ben vistas. E na súa cara principal pódese observar a Xesucristo crucificado, perdón, por este lado, podedes ver, hacia arriba. Deciros tamén que este cruceiro antiguamente non estaba na posición que está ahora mesmo, estaba máis cara ao medio da carretera, e cando se fixeron os camiños, as carreteras, trasladouse hacia este lugar. Hacia este lugar. Hacia Fisterra, e vedes estes 20 metros, 15 metros de empedrado. Como vedes, o camiño precioso que se prolonga por aí arriba, moi preto de aquí xa estaría a Capilla das Neves, e seguindo o camiño xa entraríamos en San Pedro Mártir, seguindo Cee, Corcubión e Fisterra.
E tamén aquí a nosa esquerda, algo tamén moi simbólico deste Marco do Couto, é esta pedra, como podedes ver aí, unha pedra esculpida, que ten as iniciais de CR, vale? CR. Esta pedra, vedes, esculpida. E aquí é onde existe unha dúda. Si estas iniciais significan o camiño real ou podía referirse ao chamado Couto Redondo, vale? Porque aquí xa nesta encrucijada era o límite entre as terras dependientes del compostelano monasterio de San Martiño Pinario e a jurisdicción do conde de Altamira. Entonces, pois aquí xenera esta dúda, non? Esta CR, se temos camiño real ou sería o Couto Redondo. Se alguén nos pode axudar nesta dúda, pois admitimos estas cuestións porque son interesantes, non? Pero xenera esta dúda que esperamos resolver. Eu sempre tiña entendido que era camiño real, o que pasa que, documentándonos a fondo, pois tamén xurde este límite, non, de territorios dos condes feudais, vale? E logo, pois, xa falando un pouco máis do camiño, estamos aquí, isto é un centro clave do peregrino, Marco do Couto. Sabedes tamén, recordarvos que estamos en territorio Wagner. Este sería un punto especial do territorio Wagner, que sabedes que o territorio, dende terras de Olveiroa hasta Fisterra, estaría este home lobo, este lobicán, que atemorizaba aos peregrinos nos anos 1400. Este peregrino armenio que visitou as nosas terras e que, relatou nas súas vivenzas como un homilobo, foi atacado por un homilobo. Sabedes, Depois, dicirvos, este é un sitio, estes camiños, desde aquí podemos chegar a prácticamente todo o concello, de acordo? Vimos das neves, desde aquí podemos ir ata Casanova, de Casanova podemos enlazar con Miñóns, o Alto de Miñóns, baixar ata o Ézaro, dende aquí podemos ir hasta Olveiroa, Paradela, enlazar con Chan das Lagoas, baixar a Olveira, do Chan das Lagoas podemos baixar tamén a Berdeogas, tanto por Sarteguas como por Alvarellos. Temos cantidad de combinacións para os amantes do deporte, tanto para camiñar, para facer paseos con kilómetros largos, con tiradas largas, así como tamén os amantes da BTT. Este é un terreno fantástico, porque, é un terreno fácil, entre comillas, non? Para iniciarse, porque apenas ten nin subidas moi técnicas, nin baixadas moi técnicas. É un moi bo sitio para facer deporte, moi bo. O camiño prácticamente está, como vedes, na nosa esquerda, prácticamente está así, todo o camiño así, é unha maravilla. E ahora mesmo, nos gustaría que tivéramos máis peregrinos, pero, debido ás circunstancias, eu cruceime con 4 peregrinos no que levo andado na bici, nestas alturas do ano, seguramente xa me atoparía con máis de 30 ou 40. Entonces, nese aspecto teremos que esperar, teremos que agardar a que a cousa mellore, pero sabedes que, é un sitio fantástico para pasear, para vir a facer deporte. Non é un sitio que, como outros
lugares que visitamos que son, bueno, de ríos, de cascadas, que son impresionantes, pero sí é un sitio, é unha encrucillada histórica que sí que nos gusta que a coñezades, porque, bueno, moitos veciños de aquí xa o coñecen, pero igual a historia tampouco a saben, non? Dicir, camiño histórico no que se cruzaban os peregrinos que iban cara ao fin do mundo pola ruta xacobea e os veciños de Buxantes que iban cara á romería da Barca. Neste punto pois, se cruzaban e bueno, é un sitio con moitos anos de historia, con moita relación cos veciños de Dumbría. Vedes que os cruceiros pois, bueno, sempre significan algo, non? Aquí neste caso pois moitísimo máis e pois nos queda a dúda da inscripción CR, vale? Si é Camiño Real ou si é Couto Redondo, do feudal Couto Redondo que facía de límite dos territorios. Vedes que se conserva perfectamente a pedra, a inscripción, e esperemos que se siga conservando así. Bueno, pois imos deixalo aquí hoxe, no marco do Couto, entre Buxantes e Dumbría. Xa vos emplazo para a semana que ven, porque sí que para a semana que ven imos visitar un sitio que é moi agardado e que seguro que vos vai gustar. Imos a ir á Presa da Laxe, en Berdeogas, un sitio fantástico, un sitio, unha poza, no río Alvarellos, entre os lugares da Farrapa e de Chaín, que é, de verdade, increíble como ese sitio. Nós xa o temos visitado varias veces, incluso fixamos unha andaina na que atravesamos o río, e seguramente que os vai a gustar. Gústanos que estedes visitando sitios que estamos ensinando. Onte parece ser que as pozas do Parboal había xente, moita xente. Recordamos, os sitios que vallades, sitios peligrosos, non ir sós, ir con cuidado e sempre, bueno, respetando o medio ambiente, vale? Nada máis, para a semana que ven, os xoves que ven a 7, iremos á Presa da Laxe, a Berdeogas, un conxunto de muiños tamén terrible, fantástico, co río Alvarellos na súa plenitude, e cunha poza onde se iban a bañar todos os veciños, todos os nenos de Berdeogas, fantástica. Quedamos para os xoves que ven. Moitos bicos!